Colle este tamén. Colles o meu? Sí. Vale, estamos. Estades as cámaras, sí. Estamos. Ben, pois moi bo día. Desde o Concello de Santiago queremos mostrar toda a nosa solidariedade coas víctimas, coas familias das afectadas por ese terrível accidente que onte a tardiña tivo lugar pois moi preto de Córdoba, en Adamuz, e que realmente significa unha catástrofe, un accidente ferroviario que é pois, o segundo en importancia despois dese accidente de Angrois. Santiago de Compostela non podía ficar á marxe desta mostra de solidariedade, de traslado de ánimo, de petición de recuperación rápida desas persoas que sufriron algún problema despois deste accidente e tamén con máis tempo pois con esas aclaracións que serán necesarias facer para ver cales foron exactamente as causas o que provocou este accidente ferroviario. Santiago de Compostela é un lugar especialmente solidario, especialmente sensível, tendo en conta que aquí se produciu ese accidente terrorífico de Angrois e, por tanto, as miñas palabras hoxe tamén teñen que ser de unha aperta e un ánimo moi grande para todas as persoas que reviviron, que están revivindo nestes momentos, desde onte a tardiña que soubemos deste accidente, que están revivindo o acontecido en Angrois un 24 de xullo. Un accidente que ao final acaba deixando unhas pegadas enormes, unhas secuelas nas persoas, xa non as familiares das falecidas, senón tamén no conxunto da veciñanza, unha veciñanza que, como vimos onte tamén en Córdoba, tamén estivo á altura, foi unha veciñanza tamén solidaria, unha veciñanza que quixo estar apoiando e que quixo estar desde o primeiro momento axudando a todas as persoas afectadas. Así que eu quero trasladar en nome do conxunto da Corporación Municipal e do conxunto da veciñanza de Santiago de Compostela todo o noso ánimo, toda a nosa solidariedade, toda a nosa fortaleza para que esperemos que ao final pois ese número de vítimas non se incremente máis e que as persoas feridas pois poidan restablecerse de maneira rápida. Moitísima forza, toda Córdoba, un abrazo moi solidario, moi forte desde Santiago de Compostela e tamén, xa digo, que quero trasladar tamén ese abrazo e esa solidaridade a todas as persoas que estiveron pois nese accidente de Angrois e que hoxe estarán tamén conmovidas por este novo accidente ferroviario. Haberá tempo, creo que non é o momento agora, haberá tempo de traballar, de deixar traballar a todas as comisións de investigación, de coñecer e de saber desde o punto de vista técnico que foi o que pasou nun accidente que, como comentábamos de maneira informal, a xente que nos xuntamos na Praza do Obradoiro neste minuto de silencio, haberá tempo para mirar que foi o acontecido, pero nun accidente que a todo o mundo pois nos lembrou desde o primeiro momento pois ese accidente de Angrois. Fomos moitas as persoas que tamén dormimos pouco, que estivemos atentas ás noticias en todo o momento do que acontecía e que revivimos en certa maneira o que pasou pois nese 24 de xullo fatídico. Así que eu, sen máis, este é o momento, creo eu, para estar coas víctimas, estar coas persoas familiares, estar coas persoas afectadas, trasladarlles todo o noso ánimo desde Santiago, trasladarlles todo o noso ánimo desde a capital de Galiza, que tanto sabe e tanto sufriu un accidente ferroviario como foi o de Angrois no seu momento. Gracias. Gracias a vos.